pero non por darlle... Duras foron tamén as palabras do secretario de Organización do PSOE galego, que di que o seu partido foi o único que traballou. Hai que decir, o señor Crespo, o proxecto do Crespo era o parador. Ese era o seu proxecto. Todo, ademais, foi un proxecto conxunto e no que teve un papel fundamental o Partido Socialista e, concretamente, a agrupación do Partido Socialista de Lalín, que foi a encargada de darnos a lata, de chamarnos, de insistirnos, de decir que miráramos eso, que faláramos con Esther, que faláramos coa nova ministra para que non co cambio de ministerio non se perdera este proxecto. Pablo García tamén arremete contra a xestión de Crespo, do que di non investiu nada en Lalín, porque todos os grandes proxectos se están a facer coa axuda das administracións superiores. Por tanto, o que está facendo o señor Crespo con este tema é unha cuestión de trilerismo político de alcalde da aldea do século pasado, é dicir, e Lalín xa ten que ter outro nivel de funcionamento, outro código, outras maneiras de facer as cousas. Non podemos permitirnos que teñamos todo isto e que sigamos tendo un alcalde que pensa que é iso, digo do alcalde da aldea por non decir o presidente da Asociación de Veciños, non? É dicir,